Boa tarde a todos e a todas, benvidos e agradecervos en nome do Bloque Nacionalista Galego o seu interese por este acto de presentación. Agradecer tamén ao Liceo de Ourense por meter este espazo para poder realizar o acto e tamén a Fundación Galiza Sempre por permitir que nesta semana de actos polo Día da Patria pois se poida presentar a Ourense este caderno que tedes nos vosos asentos de políticas públicas da memoria na Galiza. Están con nos nunha presa así Luís Bará, deputada e deputado do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento dentro do ano 2016. Luís Bará, ademais, é autor do libro e é de destacar pois todo o traballo feito tanto dentro das institucións como a nivel social en prol da recuperación da memoria histórica. E deixemos con él. Ben, eu vou vos contar unha historia. Eu coñecín sen sabelo a Luís Bará cando tiven que estudar e traballar cos seus manuais como profesional da lingua, da ensinanza da lingua da literatura galega. Eu agora, coa distancia, estou convencida de que era como unha especie de sinal que estábamos predestinados a coñecernos, compañeiro Luís. Tiven a sorte de poder compartir con el estes últimos anos tan intensos de aprendizaxe, de traballo político dentro das filas do BNG. E como vos xa sabedes que ele é deputado, que eu son deputada, pois eu quería falarvos de outra cousa, falarvos da verdadeira historia de quen é Luís Bará. Luís Bará é o neto da Pepa das Laceiras, que era unha muller sabia que dicía que no mundo había moito, pero mal repartido. Eu estou convencida de que a Luís quedoulle iso no seu foro interno, quedoulle o cometido histórico de facer o posible para que ese reparto non fora tan injusto e corrixir esa anomalía. E creo que iso explica pois, moito da súa forma de traballar, da súa xenerosa forma de traballar no seu día a día, da súa tamén xenerosa forma de facer un traballo político, pero tamén social, que axude a construir un mundo diferente. Eu son unha privilexiada porque puiden compartilo con el durante estes anos, ata o punto que incluso nos sentaron xuntos. Esas horas e horas pois, permitíronme poder facer hoxe aquí tamén esa reflexión de hoxe, esa reflexión de quen é o Luís de hoxe, que para min é un guerreiro que busca inimigos xigantes que combater, tanto sexa esa ence que máis pronto que tarde veremos fora da ría, xa sexa agora nestes meses que o vedes combatendo eses muiños xigantes dun modelo eólico depredador, ou xa sexa poñendo algo moi importante en riba da mesa, poñendo as luces longas de que país necesitamos construir, e niso ten sempre presente a memoria histórica, sexa como activista, sexa como escritor, sexa no seu día como concelleiro no Concello de Pontevedra, sexa no seu día como persoa que facía parte do goberno bipartito, ou sexa hoxe desde o Parlamento Galego. E iso é moi importante porque nos permite pois, poñer tamén a axenda pública e as nosas cabezas nun ámbito tan importante como da memoria histórica, sen deixarnos levar polo día a día, non? Iso é así pois, porque Luís ten sempre presente esa defensa da terra, esa defensa da xente e, sobre todo, esa defensa da xustiza, e ten esa capacidade. Polo tanto, pois, hoxe temos a sorte de telo aquí para que nos axude a compartir o porqué desa importancia. E eu, sen ánimo de meterme no seu negociado, quería deixar 3 reflexións en riba da mesa, da importancia tamén nun momento como este, no que moita xente pois, pode pensar que as urxencias son outras, que estamos no medio dunha pandemia. Cantas veces todos e todas os que estamos aquí dixemos na nosa vida persoal ou na nosa vida política que cando pase isto, cando pase esta pandemia, e ao final vemos pois, que desafortunadamente nos está custando máis do que pensábamos. Pois nós hoxe queremos reivindicar aquí a necesidade de poñer tamén a memoria histórica na xenda política en 3 ámbitos moi importantes, ou por 3 razóns moi importantes, non? A primeira é que sen memoria non hai democracia, algo no que insiste moito sempre o compañeiro Luís Bará. Sen esa memoria histórica, sen reparar e recoñecer todo o que aconteceu e reescribir
baixo unha prisma de xustiza e historia non pode haber democracia. En segundo lugar, porque temos tamén unha obriga moral quen estamos aquí e hoxe na Galiza do presente, porque o certo é que o tempo pasa, o tempo esgótase e hai moitas persoas que necesitan e moitas familias ser reparadas e o tempo vai pasando, as xeracións van mudando e, polo tanto, pois tamén estamos nun momento de urxencia neste sentido. En terceiro lugar, porque para nós é clave para Galiza que queremos construir e tamén, pois, tanto nestes cadernos que está impulsando a Fundación Galiza Sempre, como no traballo que fai Luís Bará, como no traballo que están facendo outros compañeiros e compañeiras ao longo do territorio, hai unha vocación de futuro en dous sentidos. Por unha banda, de acompañar tamén e traballar man con todo ese tecido asociativo que hai por todo o país e que sempre defendeu a memoria histórica. Tamén aquí moi cerca de Ourense temos exemplos de traballo neste sentido nos locais sociais que houve nesta cidade ao longo do tempo, desde as Morga a Galleira. Temos exemplo nos comités de memoria de Celanova ou do Val do Limia, que están facendo un traballo absolutamente exemplar, e temos exemplo tamén en moitas vontades individuais. Pero, por outra banda, nós tamén, sendo deputados, deputadas e persoas responsables dunha organización política, temos a obriga de colocar tamén aí outra reflexión, esas políticas públicas da memoria de Galiza, acompañar desde o ámbito institucional tamén para recoñecer, para legitimar, para axudar, para divulgar e para construir ese traballo colectivo que debe combinar os dous ámbitos, non? Por iso é fundamental o traballo que fixo a Fundación Galiza Sempre, moi especialmente o noso compañeiro Luís Bará, e sen máis, pois, para que vos meta un pouco o dente neste asunto, deixamos vos con el. Pois moitas grazas, moi boa tarde. Eu tamén, postos así a sincerarme, vou vos contar unha historia. Eu era un militante e un concelleiro feliz en Pontevedra. Levaba ali moitos anos no goberno e levaba asuntos como patrimonio e memoria histórica, entre outros, non? Entón, nun determinado momento, tocoume asumir novas responsabilidades. Ese tránsito foi traumático, non? Porque era asumir outras responsabilidades que nun ámbito que non coñecía, que non dominaba, e ter que ir deixando pouco a pouco o Concello de Pontevedra. Custoume moito, seguín durante un tempo compatibilizando as dúas responsabilidades, porque a responsabilidade da memoria, da política da memoria, era como unha compensación, non? Do traballo inmenso e intenso que había no Parlamento, e ali a compañía, o traballo man con Nova Presas axudoume a facer esa travesía inicial tan difícil, e a verdade é que vivimos ali momentos inesquecibles, porque os resultados despois tamén axudaron a valorar ese traballo. E realmente este caderno, publicado pola Fundación Galiza Sempre, eu sempre destaco a importancia que ten o labor da Fundación ao editar este tipo de traballos, porque o que se pretende facer nel é unha recompilación do labor realizado ao longo dos anos nas políticas públicas por parte do nacionalismo, por parte do BNG, pero este traballo é sobre todo devedor da experiencia precisamente deses 4 anos no Parlamento galego, onde penso que fixemos un traballo moi sistemático, moi riguroso, que dou tamén os seus froitos, non? E que aparecen aquí en grande parte reflectidos. E este tipo de publicacións son importantes por dous motivos. O primeiro é porque serven como unha compilación, non? Como un balance, de alguma maneira, dese labor realizado no ámbito institucional, xa desde a nosa etapa no goberno, pero sobre todo nestes últimos anos. En segundo, tamén porque é unha publicación cunha vocación propositiva, é dicir, de ter un manual, unha folla de ruta para poder exercer con certeza, con seguridade, con rumbo claro, a acción de goberno no momento en que nos toque facelo. Tamén asumindo que no pasado cometemos erros, que nos equivocamos, que fixemos cousas mal e que agora que as faríamos diferentes e, desde logo, moito mellor, porque temos moito máis claro de que vai, non? De que trata isto das políticas públicas de memoria, que eu sempre procuro poñer máis adxetivos, porque realmente do que estamos falando é de política pública de memoria democrática
antifascista galega, con todo iso que significa, que o veremos despois. E para situar ben esta cuestión, é fundamental escoller un novo paradigma que nos permita enfocala axeitadamente e superar algúns debates. E ese paradigma é o da xustiza, o do marco legal internacional. É dicir, as resolucións de numerosos organismos internacionais, tanto da ONU como, por exemplo, do Consello de Europa, que establecen claramente cales son as obrigas e os deberes que teñen as institucións públicas a hora de resolver e de encarar correctamente a cuestión da memoria das víctimas da represión da dictadura. E ese paradigma é o dos dereitos universais, a verdade, a xustiza e a reparación. E isto non admite discusión. Non admite discusión de se foi a guerra ou o que pasou, se mataron ou non mataron, se as interpretacións que se poidan facer disto desde o punto de vista persoal, desde o punto de vista político, desde o punto de vista historiográfico. Isto está así asentado e recoñecido nesta normativa internacional e non se pode discutir. Ante os dereitos das vítimas non hai nada que poida parar esa ansia, esa demanda, esa necesidade de cumprilos. Hoxe, precisamente, estamos no día en que se aprobou no Consello de Ministros a nova lei chamada de Memoria Democrática. Despois falaremos un poquinho dela. Pero tamén hoxe é un día moi simbólico na historia de Galiza, porque o 20 de xullo foi precisamente o día no que triunfou o golpe militar na maior parte das nosas vilas e cidades, nas que se proclamaron os bandos de guerra e se derrotou a resistencia que houbo, que en algún sitio se prolongou durante uns días máis. Entón, do que se trata é de deseñar as grandes liñas da política pública de memoria democrática galega e para iso temos que ter claros os principios, non? Os criterios que deben reser esa política, que ten que ser unha política galega, unha política con perspectiva nacional, con perspectiva de clase, con perspectiva de xénero, con continuidade no tempo, cunha clara xerarquía non dentro do goberno. Este foi un dos grandes erros que foi un erro que non estaba nas nosas mans resolver, pero cando estivemos no goberno, eu formaba parte daquele goberno precisamente levando estas responsabilidades, encadrouse esa política dentro do ámbito de cultura. E isto é un erro, porque isto non é unha cuestión de cultura, é unha cuestión de dereitos universais, de dereitos humanos fundamentais. Entón debe depender do cerne do goberno, da presidencia, da vicepresidencia, da área de xustiza fundamentalmente, non? Entón ten que ser unha política transversal que envolva a todo o goberno, que teña esa continuidade no tempo, que teña unha grande vocación de socialización. Isto é unha experiencia tamén que aprendemos en Pontevedra, a importancia que ten implicar a toda a sociedade ou a grande parte da sociedade neses procesos de recuperación da memoria, de reparación, de homenaxe, que é un proceso conflictivo. É un proceso conflictivo. Eu, nestas presentacións e a veces nos debates parlamentarios, fago de alguma maneira unha crítica ou unha impugnación da idea do consenso. Digo que é unha idea que está sobrevalorada. En fin, iso non quere dicir que non se teñan que chegar a acordos, pero realmente as políticas transformadoras, de verdade, teñen unha certa dose de conflictividade e confrontación. E iso tamén é unha experiencia que vivimos directamente, por exemplo, en 20 anos de goberno en Pontevedra. E hoxe está de actualidade o tema de Ence. Non se chegou á situación na que chegamos agora se non houvese unha grande dose de movilización, de conflito, de confrontación entre a defensa dos intereses públicos, dos intereses da maioría, e a defensa de intereses particulares e privados, non de empresas, de grandes empresas. Pois aquí pasa unha cousa parecida. Pero en Pontevedra, despois dos anos, hoxe en día non é cuestionada a política de memoria. Hubo rexeitamentos iniciais, pero hoxe todos os grupos políticos e non hai ningún tipo de cuestionamento nin de crítica a este tipo de decisións. E a última vez que se tomou unha decisión así de certo calado, que foi a sustitución do nome da rúa de Juan Carlos I, e isto tamén é un compromiso de política pública de memoria polo de Virxinia Pereira, resulta que nos convocaron ali unha concentración. Estaban 4 persoas. Unha que tiña un megáfono, 2 ou 3 máis, que fixo a foto tamén, estaban 4 ou 5 persoas ali. É dicir, que non hai ningún tipo de
resposta xa neste momento, pero porque se conseguiu chegar ao consenso ou a certos acordos desde unha posición de fortaleza baseada na movilización, na organización, que son claves neste tipo de políticas. E despois está a cuestión central, que é a da perspectiva nacional. E para min isto é un elemento clave que tamén aprendemos ao longo do tempo, porque as políticas públicas de memoria tenden a estar dominadas, digamos, por discursos españolizados, que teñen grande audiencia nos medios de comunicación. Estamos vendo agora no debate sobre a lei, e vimos no pasado tamén, onde certos grupos, sobre todo o Partido Socialista, queren monopolizar e acaparar o debate, non? E é importante crear un marco de debate nacional galego, porque do que se trata, fundamentalmente, é de entender a historia do noso país e do papel que cumpriu o golpe militar do 36 para aniquilar, para decapitar, para arrasar a mellor xeración da historia de Galicia, para arrasar con proxectos transformadores impresionantes. É dicir, Galicia estaba nun momento, despois de anos e dunhas décadas de avances, de transformacións, de modernización, espectacular, impresionante. Fixádevos, un exemplo. Alexandre Bóveda. Alexandre Bóveda, sabedes que naceu en Ourense. Matárono con 33 anos. 33 anos. Pensade en persoas de 33 anos que teñamos, que coñezamos ao noso redor. Que fixo Bóveda con 33 anos? Con 28 xa era o director da Caixa de Aforros de Pontevedra, un encargo do presidente da Diputación, Daniel de la Sota. Con 31 era o secretario de organización do Partido Galeguista e o responsable da recuperación do partido, non despois da debacle electoral do 33. O traballo que fixo no estatuto durante 4 anos foi xigantesco. Sabían a quen mataban. Pois ben, o 24 de abril do ano 36 fundouse en Vigo unha empresa que se chamaba Laboratorio Bioquímico Miguel Servet. Era unha empresa farmacéutica promovida por un médico galeguista chamado Ramón Ovella. Un dos accionistas daquela empresa era Alexandre Bóveda. Desa empresa naceu Celtia. Imaginade o que estaba en marcha para este país, o enorme perda que supuxo para o país o levantamento militar e a brutal represión que veu despois. E isto aínda non rematou, estamos sufrindo aínda na actualidade. O que costou despois erguerse desa debacle, aglutinar, recuperar forzas, volver a organizar o nacionalismo, levantarse do chan, non, e das cinzas de todo o que quedou arrasado, e volver a construir un proxecto que agora está moi vivo, que agora está de novo en expansión, e que agora está de novo en condicións de asumir responsabilidades de dirixir este país. Pois iso temos que entendelo, coñecelo en toda a súa dimensión, en toda a súa grandeza, porque non enterraban cadáveres, enterraban semente, como dixo Castelao. Efectivamente, a memoria hai que entendela, como dicía Noa, en clave de presente e de futuro, e reivindicar os seus nomes, pero sobre todo reivindicar e facer vivir, revivir de novo as súas ideas. Ese é o sentido que ten que ter a memoria histórica nesta perspectiva nacional, non? Tamén desde a perspectiva de clase e tamén desde a perspectiva de xénero, que é unha das claves tamén da política que se está facendo máis avanzada desde as institucións por parte do nacionalismo, que se fixo desde Pontevedra, que se está facendo, se vai facer desde as diputacións. E isto significa tamén entender cal foi o labor das mulleres non só como víctimas da represión, que sufriron todas as tipoloxías da represión, e ademais, desde o asasinato, non? E temos aquí tamén exemplos na provincia de Ourense moi significativos, moi simbólicos. Sufriron, ademais, formas específicas de represión que o fascismo ideou contra as mulleres, represión sexista, todo tipo de vexacións, violacións. Pero, ademais, as mulleres cumpriron outros moitos papéis. Foron tamén protagonistas activas da resistencia, participaron directamente na guerrilla. Foron as grandes protagonistas da solidariedade.
cos homes perseguidos, cos homes presos, cos homes fuxidos, cos homes agochados. E foron, finalmente, as grandes transmisoras da memoria. Polo tanto, aínda está por coñecer, por descubrir en toda a súa amplitude o enorme papel das mulleres. E todas estas propostas son as que nós trasladamos no ano 2019, despois dun proceso de participación e de debate coas organizacións e con persoas do ámbito da memoria histórica nunha proposición de lei que se levou a debate no Parlamento e que foi derrotada, pero foi tamén unha victoria na medida en que demos por primeira vez un debate parlamentario sobre unha proposición de lei que abordaba esta cuestión e que era naquel momento a lei máis avanzada que se fixera no Estado e que aproveitaba precisamente todo o proceso de avance que supuxo a legislación que se foi aprobando en Andalucía, en Baleares, en Cataluña, en Euskadi, das experiencias que se levaron a cabo aí. Que eu diría que está por diante mesmo agora da lei en moitos aspectos que se acaba de presentar hoxe no Consello de Ministros. Por lo tanto, iso tamén é parte deste balance. E, con respecto á lei estatal, eu penso que é importante identificar ben as trampas que nos tenden moitas veces nestes debates e a grande capacidade que ten o PSOE coa súa maquinaria de propaganda para intentar situar esta cuestión nuns termos que ao final parece que é ou estás con nós ou estás contra nós. É dicir, que o PSOE utiliza isto de maneira claramente partidista para, digamos, aglutinar fronte á dereita, á extrema dereita, non? Cos debates que hai así de carácter ideolóxico no Estado. Iso é unha fraude, é unha trampa. Se sabemos a operación propagandística que fixeron co chamado Val dos Caídos e agora volven a facela aquí e vedes cales son os temas que aparecen alrededor dos grandes contidos destacados desta lei. Pois ben, esta lei non responde nin ás demandas, ás exixencias internacionais que debe cumprir o Estado español, que están reseñadas nunha grande cantidad de informes feitos polos comités de dereitos humanos das Nacións Unidas, de todo tipo, por exemplo, sobre as desaparicións forzadas, sobre os bebés roubados, sobre a necesidade de derrogar a lei de amnistía, que o problema é que foi entendida como unha lei de punto final, e, polo tanto, estamos nunha situación de impunidade dos crimes do franquismo, que isto en ningún país de Latinoamérica se deu, como sabemos, non? Hubo leis de punto final, pero despois foron derrogadas e realmente fíxose xustiza. E o problema é que a lei de amnistía interprétase como unha lei de punto final e iso supón que non se cumpre o sentido que debe ter unha lei de amnistía, que é houbo crimes, hai lugares dos crimes, hai persoas desaparecidas, hai que investigar eses crimes, hai que intentar descubrir, identificar quen foron os culpables deses crimes, se están vivos hai que xulgalos, se se demostra a súa culpabilidade hai que condenalos, en todo caso despois hai que amnistialos. Ese é o sentido que ten unha lei de amnistía, e iso dixo claramente o relator da ONU para os Dereitos Humanos, Pablo de Greiff, cando fixo o famoso informe de 2014 sobre esta cuestión no Estado español. Entón, ese é un dos grandes debates alrededor desta lei que non se vai resolver con esta lei. Tampouco se vai resolver a cuestión da anulación das sentencias e resolucións e a non ilegalización do regime franquista que comportaría toda a ilegalización deses acordos. Tampouco se vai resolver a cuestión da investigación do expolio franquista en toda a súa dimensión, porque se vai facer unha auditoría, pero non se vai facer unha investigación completa con exigencia de responsabilidades a quen se beneficiaron dese expolio, coas reparacións necesarias ás vítimas dese expolio. En fin, que quedan moitas cuestións sen resolver, entre elas tamén unha solución aceitada para a cuestión da localización, investigación e sumación das víctimas ou a investigación do tema dos bebés roubados, porque non debemos esquecer que no Estado español ainda hai máis de 100.000 persoas desaparecidas, que é unha vergoña para o mundo. Como sabemos, se somos despois, o Estado español despois de Camboya, o Estado que ten máis persoas desaparecidas, en foxas, en cunetas ou nas rías, e hai cuantificados alrededor de 60.000 bebés roubados ou nenos que lle foron quitados ás familias e que cambiaron de... En fin. Pois estas son realidades que esta lei non vai resolver.
Entón, hai no Estado español un conxunto de organizacións políticas, fundamentalmente no ámbito do soberanismo, e tamén de organizacións sociais que están cuestionando as carencias desta lei e que teñen que dar a batalla agora no trámite parlamentario para que realmente resolva estas demandas que non son só demandas da sociedade, senón que son demandas da xustiza internacional, para que non se dea a ofensa enorme de que nestes momentos haxa que acudir á xustiza argentina mediante a chamada querela argentina para poder exercer o dereito á xustiza e a protección dos dereitos das víctimas, porque iso tamén é unha vergoña para o Estado español, non? E para este goberno que se di tan progresista, en fin. Pois estas son as cuestións pendentes, e non podemos agardar a que dentro de 15 anos estean de novo sen resolver e que haxa que pensar en aprobar unha lei. Débese ser valentes e intentar resolverlas todas de vez. E remato, outra cuestión para que vexades o nivel de certa perversidade a veces que teñen estes debates, estas propostas. Esta lei chamase de memoria democrática, que tamén é unha fraude, unha trampa, porque estas leis deben ser de dereitos das víctimas. E se ledes o preámbulo do texto, non sei agora a versión definitiva, pero desde logo no anteproxecto, e agora vai estar igual, fundamentalmente é unha glorificación da transición. E, de feito, establecen como día de homenaxe e recordo das víctimas o 31 de outubro, que é cando se aproba a Constitución do 78 nunha sesión conxunta do Congreso do Senado. E realmente a transición, a Constitución é a responsable de que esteamos nun Estado que non cumpriu esa legislación internacional, que mantivo a impunidade, que mantivo o esquecemento, que mantivo o desprezo das víctimas. Polo tanto, aí está a raíz do problema, estamos lo vendo en cuestións no día a día, non? Entre elas, alrededor do espolio franquista, o caso de Meirás e demais. E para rematar, vou falar precisamente desta cuestión dos lugares simbólicos da memoria. En todas as comarcas, non? En todas as cidades e vilas debe haber lugares da memoria, porque é importante no debate público disputar o que eu chamo balizar, non? O calendario e tamén o espazo público, non? Con lugares de recoñecemento, de homenaxe, lugares de represión e lugares tamén que simbolizan a loita e o compromiso de todas estas persoas e de todas estas organizacións, non? Entón, esta é unha cuestión importante, central, como todo, que ten que ver coa memoria. E non podemos deixala atrás, non? Pero hai unha serie de lugares que teñen un simbolismo, digamos, nacional. E un deles é a Illa de San Simón, que o movemento memorialista, tamén o goberno no seu momento, o noso goberno, escolleu como Illa da Memoria, como lugar simbólico da memoria. E que fixo o Partido Popular? Destruir todas esas políticas e convertir a Illa de San Simón, primeiro chamaron a Illa do Pensamento, hoxe é unha especie de parque temático onde ten lugar todo tipo de actividades menos de memoria histórica. É fundamentalmente un lugar de comercio, de actuación de empresas privadas que van ali a facer negocio, e ali vale todo. Mesmo fixadevos a perversidade que intentaron organizar ali unha festa do Samaín, e invitaban a xente a participar, dicindo que ian sentir ali un horror, un temor, un medo. É dicir, un sitio que foi lugar de terrible sufrimento de tanta xente, ocurríselle a alguén facer esta actividade. É absolutamente perverso. Pois ben, temos que reivindicar como un objetivo central a recuperación da Illa da Memoria. Ten que ser unha proposta política irrenunciable. E hai moita xente, moitos colectivos da memoria que están nesta loita. E despois está o tema de Meirás, non? Como sabedes, é o resultado precisamente do que decía antes, non? Da importancia de tecer esa trenza na que están, por un lado, fundamental a organización e a mobilización. Eu sempre poño o exemplo a culpa de que cando estábamos no goberno no 2005, no mes de novembro, un grupo de persoas, eran 8 ou 10, apareceron ali na porta do Pazo de Meirás pedindo a devolución do Pazo. E a nós parecíanos que era algo totalmente extraterrestre. Pois non era nada extraterrestre, porque despois, no 2007, promovemos a declaración de Vic do Pazo de Meirás, e esa mobilización social, esa declaración Vic, o labor de investigación histórica e despois o traballo no ámbito político institucional permitiu desencadenar un proceso que levou no seu momento a unha sentenza histórica e que agora esteamos ás portas de recuperar o Pazo, que non está recuperado porque hai sentenzas aínda pendentes, non?
pero o avance que se produciu foi impresionante, foi histórico. E quería rematar precisamente con isto. En novembro de 2005 ninguén soñaba que se pudese chegar onde chegamos hoxe. Desde logo, ninguén pensaba que en menos de 15 anos se ia chegar a unha sentencia e unha mobilización social, e sobre todo unha cousa moi importante. A parte do que poida pasar xa, non con todas as sentenzas que están pendentes, que esperemos que teñan unha boa solución. Pero sobre todo o importante de todo isto foi que se gañou unha grande batalla social. Que na sociedade galega todo o mundo asumiu cal foi a verdadeira historia, non? E como foi ese proceso de expolio e da apropiación por parte dos Franco, que pasa que é unha apropiación que foi blindada na transición, outra vez a transición, non? Legalizada e blindada. Por iso está sendo tan difícil recuperar eses bens expoliados. Pero gañamos a batalla social, o debate social, e digamos, o posicionamento dunha grande parte da sociedade, tamén dos medios de comunicación, a favor, que iso foi o que obrigou ao final ao Partido Popular, digamos, nunha tamén estrategia de pinza que fixemos, que sería moi longo de explicar, a cambiar de posición e poñerse do lado desa maioría social. Tampouco son parvos, dos coches saben apartarse, non? Como decía aquel deputado do Partido Popular. Somos parvos, pero dos coches sabemos apartarnos. Balseiro. Entón, que significa isto? Que nos debe mover a esperanza. Que este é un gran país. Que temos riqueza, recursos, e sobre todo temos capacidade humana, capacidade social, capacidade de movilización, capacidade de marcarnos obxectivos, marcarnos metas e chegar a elas, e conseguilas, e conquistalas, non? Entón, isto abre un mundo de oportunidades e posibilidades para o futuro, porque se fomos quen nestes anos de chegar onde chegamos con Meirás, podemos chegar a todos os sitios onde nos propoñamos, porque o noso é un proxecto sen límites, dun país sen límites, dunha nación sen límites, e imos, desde logo, a facer posible todo, incluso o imposible. Moitas grazas. Con respecto á Lei de Memoria Histórica da época de Zapatero, esta lei nova de Memoria Democrática ten algún aspecto positivo? Sí, ten moitos aspectos positivos. Con respecto a esa lei, que era unha lei moi cativa, moi pouco ambiciosa, moi pouco valente, non? Que pasa? Que entre a lei do 2007, que non se chegou a cumprir, ni siquiera, en moitos aspectos, por exemplo, está todo pendente grande parte da cuestión da simboloxía franquista, non? Porque deixou moitas lagoas e deixou a cuestión ás pensas da interpretación da xustiza, porque non era moi clara, non? E por iso houve resolucións judiciais que votaron abaixo acordos dos plenos, por exemplo, non? E por iso en Pontevedra, e falo desde a experiencia, chegamos á conclusión de que era mellor non aplicar a lei de memoria histórica para ese cometido. Por qué? Para que temos que utilizala. Ali decidimos aprobar uns criterios para a denominación dos espazos públicos que se rexían por tres principios fundamentais, que eran o da galeguización, porque a nomenclatura dos espazos públicos está tremendamente españolizada, non? Entón temos rúas Chegarai, rúas Sagasta, rúas non sei que, en fin, toda esa parafernalia. Tamén democratización, é dicir, que non se podían dedicar rúas a persoas contrarias aos principios e aos valores democráticos, é algo de lógica e sentido común. Entón, unha persoa que tivo que ver coa represión ou co golpe militar ou tal, fora. Ou coa corrupción, non? Como Juan Carlos I. E a terceira era a feminización, xa sabemos o desequilibrio que hai, non? Entón, esa cuestión quedou a medias. A cuestión de sumación tamén sabemos, non? Que foi derivada a entidades sociais, non se fixo desde as administracións públicas, e agora tampouco se vai resolver correctamente esa cuestión, non? Pero sí que hai avances en moitos aspectos. Inténtase abordar o tema, pero digamos non de maneira definitiva, o tema da xustiza cunha fiscalía, non? Que agora creo que cambiou a denominación, a redacción definitiva,
Sabedes que houve un informe do Consello Xeral do Poder Judicial sobre a lei. Hai o tema da ilegalización de organizacións. Estes temas sempre no debate público e na mediática tenden a simplificarse, non? Entón falase da ilegalización da Fundación Franco. Ese non é o problema. Incluso en termos democráticos eu non son partidario de establecer por unha lei a ilegalización, porque iso pode se volver como un arma perigosa, non? O de poñerse a ilegalizar organizacións. Non é iso o principal debate. Pero, bueno, sí que hai que recoñecer que a lei... Sabes por que a lei ten avances con respecto á anterior? Porque precisamente tomaron nota de as resolucións do Consello de Europa e das Nacións Unidas e o informe do relator da ONU e algúns aspectos tiveronnos en conta e incorporaron esta lei. Pero, ollo, aí hai liñas vermellas. E as liñas vermellas teñen que ver con non poñer en cuestión o pacto da transición. Ata aí chegamos. Entón, aí o PSOE non se atreve. Gracias, Ramón. ¿Alguna cuestión? Eu quería saber se hai unha relación de os membros do Partido Galeguista, dos nacionalistas daquela, que foron asesinados ya en que condicións, por exemplo, Arturo Noguerol ou Ángel Casal. Me interesaba saber se foron asesinados nunha cuneta ou como a Bóveda ou como fora. Sí, hai un libro que fixo Xosé Ramón Hermida que publicou Sermos, que é o... Bueno, non me acordo agora do título, pero igual hai alguén polo público que... Bueno, hai un libro de Xosé Ramón Hermida Meilán que trata precisamente de todos os militantes galeguistas que foron asesinados polo fascismo franquista español. Entón, aí explica a biografía de cada un brevemente e explica tamén como foron asesinados, se foi como resultado dun proceso judicial ou se foi mediante execucións que lle chaman así técnicamente extrajudiciais, coñecidas máis popularmente como os paseos, non? Ou por que morreron na cadea ou por outros motivos, non? Sí que hai ese estudo feito, é un libro realmente moi interesante, non? Que dá conta de algo tamén que foi de alguma maneira deturpado a respecto de poñer en cuestión o papel do nacionalismo, do galeguismo e como vítima da represión, porque claro, ese fascismo español dou o golpe precisamente xusto, fixadevos, cando se acababa de aprobar o Estatuto Galego, o 28 de xuño, e 2 días despois de que se entregara o Estatuto nas Cortes. É dicir, que unha das motivacións dese golpe, hubo varias, unha era precisamente o risco de que Galiza tamén se puxese ao nivel de Cataluña e Euskadi e tivese un proceso que foi a grande loita do Partido Galeguista precisamente, con moitas renuncias, porque ese non era o estatuto do Partido Galeguista, de Bóveda e de Castelao, con moitas renuncias, arrastrar as outras forzas e por iso tamén o Pacto da Frente Popular para aprobar ese estatuto. E esa foi a grande batalla de Bóveda, desde logo, non? E que apagou, porque a Bóveda matarono por iso. Hai 2 estampas de Bóveda, e que Bóveda foi demasiado. Hai 2 estampas de Bóveda que describen perfectamente quen era Alexandre Bóveda. Cando ele estaba ao frente do Comité de Defensa da República no Goberno Civil de Pontevedra, no edificio onde está hoxe a Diputación, ali precisamente xulgaron e condenaron a morte. Entón, cando xa viu no 20 de xullo, precisamente no día de hoxe, que non había posibilidade de gañar esa batalla, el baixa polas escaleiras e un grupo de rapaces do Partido Galeguista poñense ali as súas ordes, non? Porque era o gran líder. Entón, el dilles, eran uns rapaces de 17, 18 anos, ide para casa que eu quedo aquí para cumprir co meu deber. E despois, cando xa o condenan a morte, está pendente de execución, van a visitar tamén un grupo de amigos e de familiares, e el despídese deles unha frase. Dilles, sede valentes. Sede valentes, non? Esa é unha boa mensaxe para a vida e tamén para a política. Sede valentes, iso foi o que lle dixo Alexandre Bóveda aos seus amigos unhas horas antes de ser fusilado.
Pois ben, hai unha certa lenda, non, sobre que o nacionalismo non tivo un papel activo na defensa da República, no combate despois contra a dictadura. E quedoumese a outra parte, non? Alexandre Bóveda, o Estatuto foi a grande batalla da vida de Castelao, despois do 36. Digamos, o norte de Castelao estivo marcado polo Estatuto, e en Valencia, en Barcelona, cando foi a URSS, cando foi a Estados Unidos, en Argentina, en Uruguai, en México, cando son as Cortes do 45, cando crea o Consello de Galiza, cando se alía cos vascos e os cataláns en Galeuzca. El o que pretendía era que ese estatuto fose aprobado porque era a maneira, igual que o Consello de Galiza, que era unha especie de goberno no exilio, de que Galiza estivese recoñecida políticamente ao nivel de Cataluña e de Euskadi. En ese momento mesmo acepta formar parte do goberno da República e cando xa está ferido de morte, fixadevos, desmonta a súa casa de Buenos Aires con Virxinia Pereira e trasládanse a París para formar parte do goberno da República, e eles estaban convencidos, desmontaron a casa, repartiron todos os mobles e todos os bens que tiñan, porque estaban convencidos, despois do final da Segunda Guerra Mundial, que volvían a Galicia. Pois ben, eses eran os dirixentes nacionalistas, do que non podemos sentir máis que o máis grande dos orgullos. Mira, é o que comentases tú antes, que incluso con esta lei que acaban de aprobar, e así todo queda sin cumplir algunhas cuestións que plantexa que ven tanto da ONU como do Consello de Europa, non? Sí. E entón, sin esperar pues, que aí nos vayan eles a resolver pues, unhas cuestións que vai depender de nós e de máis xente, é o que si que pensa que como realidade debemos insistir en seguir cuestionando o que queda, por lo menos, o que eles deciden que teñen que cumplir, por los que non cumplan, seguir existindo en que cumplan. E, ademais, efectivamente, como tú dixeche moi ben, poñer en cuestión que todo isto é, evidentemente, consecuencia da transición, non? Pero, ao mesmo tempo, penso que aquí todos coincidimos, evidentemente, xa lle chamo a prostitución é o noso problema. Eu penso que o problema real non é precisamente esa prostitución. Entón, precisamente unha maneira sigue sendo unha maneira de cuestionar a Constitución, non? Ese pacto que hai. Sí. Porque, evidentemente, na maneira que sei que a veces as cuestións é incluso chegar hasta utilizando as vías legales, non? Porque a veces, sin esperar grandes cousas que se esté cuestionando, penso que iso lle fai algo de culpa e ao mesmo tempo, bueno, pues nos sigue dando motivo. Mentras teñamos cuestións que están sin resolver, eu son partidario de que debemos de facer iso, evidentemente, con cuanto máis mellor, seguir insistindo, non cesar o tema. A ver, a lei agora aprobou no Consello de Ministros e Ministras e agora falta o trámite parlamentario. Entón, aí, o legal, supoño que Esquerra Republicana, existe no Congreso un intergrupo de partidos, está tamén Podemos, están os vascos, están os grupos cataláns, para agora, en coordinación tamén coas asociacións de memoria histórica, dar o debate no trámite parlamentario, presentar as emendas e intentar chegar o máis alá posible na redacción da lei, non? Pero, bueno, xa dixen que esa cuestión na que hai que dar unha grande batalla política, un grande debate, é, digamos, a liña vermella para o sistema, non é só o PSOE, aí tamén teñen a todas as demais forzas estatais arredor ata onde imos bater, pero só dar o debate xa é de por sí importante,
e poñer en evidencia que precisamente esas demandas da legislación internacional van seguir sin cumprirse e despois xa valoraremos en todo caso que votaremos, no caso do BNG, na lei, na medida en que satisfaga a maior parte desas demandas o posicionamento que teñamos, non? Que non vai ser, desde logo, o mesmo que terá a dereita, pero creo que temos bastante marxe aliados para dar unha batalla grande e para conseguir que a lei responda no máis posible, aínda que aí vimos encontrar eses límites, a esas demandas da legislación internacional. Alguna cuestión máis? Pois, se non é así, pois damos por rematado o acto. Moitas grazas a todos e a todas por participar, facer un pequeno inciso este día, o 25 Día da Patria, e este domingo hai manifestación en Compostela ás 12 da mañá, animarvos a participar tamén, e nada máis, moitas grazas. Gracias.